Bueno, como ben sabedes, vimos de rematar fai poucas semanas un ciclo de teatro infantil durante a época do Nadal, donde unha dos obxectivos primordiais era un pouco a conciliación familiar nunhas épocas tan sinaladas onde os rapaces, os máis cativos da casa, teñen tempo libre. Buscamos a actividade onde poidan disfrutar do teatro. Vendo o gran éxito co que se recolleu esta actividade durante todas a semana de actuación de representacións, desde a Concellería de Cultura do Centrísimo Concello da Estrada vimos a necesidade de programar de novo un ciclo infantil de teatro onde os pais poidan levar os seus cativos e un pouco incentivar o uso do teatro no noso Concello. Deste xeito, a Concellería de Cultura ten previsto continuar con este tipo de obras, programando un ciclo de teatro infantil do que lle denominamos, pusémoslle un título como moi de conto, non? Colorín colorado, que vamos a pasar agora mismo a desgregar polo miúdo durante as actuacións que vamos a ter. Van a ser actuacións que se van a representar todos os primeiros sábados de cada mes, pola mañán, ás 12 da mañán, que vai a ter un custo, un prezo de 3,5 euros, un prezo popular para que poida acudir o maior número de xente. Para detallarvos un pouco a programación, o sábado, día 2 de febreiro, ás 12 da mañán, vaise representar Nemequitepá, da compañía de Retrete de Dorian Gray, que é un espectáculo concebido para nenos de máis de 3 anos, onde os personaxes son globos, sombreiros e distintos obxetos manipulados polos seus protagonistas. Despois, o sábado 2 de marzo, ás 12 da mañán, tamén para nenos de máis de 3 anos, a obra de teatro vai a representar a compañía Caramuxo Teatro. É un espectáculo onde produces unha mestura de teatro de actor e teatro de títeres. O sábado, día 6 de abril, tamén ás 12 da mañán, unha representación concebida para rapaces, para os cativos que teñen máis de 5 anos, un espectáculo de títeres que leva o nome de Fíos, da compañía Baobab Teatro. O sábado 4 de maio, Osiño, da compañía de títeres Trompicallo, é unha obra que conta a vida dun osiño nun anaco de bosque que se vai transformando coa chegada de distintas estacións. Dá un recorrido por todas as estacións do ano. Para rematar este primeiro ciclo de teatro infantil, Colorín colorado, o sábado día 1 de xuño ás 12 da mañán, para nenos de entre 1 e 4 anos, Zapatos, tamén da compañía de teatro Caramuxo Teatro, volve á Estrada cun espectáculo no que engallora un pouco máis dun ano na vila a nenos e a maiores. Zapatos narra un pouco a historia que se leva dentro dos zapatos que xa non teñen os zapatos esquecidos nun recuncho das casas. Recordar que todas estas representacións terán un custo de 3,5 euros e as entradas podense recoller unha hora antes na vitería do teatro principal.